cultural no Centro Cultural de Queixumes dos Pinos. Hoxe, con música, con baile, con canto, con presentación dun libro e con moita enerxía e moita música. Arriba esas palmas a este ritmo. Mira, bailar, mira, bailar. A ver esas palmas. Bueno. ¡Qué energía! Dios mío, qué emoción. Ahí sí, así me gusta, con mucha energía. ¿Sabedes o que temos hoxe? Volvo a contar así. Temos un dos grupos de guitarra que temos aquí no Centro Cultural. ¡Fuerte aplauso para eles! Pero, amigo meu, sabes que temos tamén? Temos o grupo de pandereteiras de Queixumes dos Pinos que se nos vai a facer unhas sorpresas tremendas. Temos mezclado varios grupos e nos vai a encantar. En dúas partes. Forte aplauso para elas tamén. Que máis temos? Temos, vamos a ver. Si nunca fostedes, tendes que ir. Hai un ecomuseo, o primeiro ecomuseo galego está ubicado ao lado de Darín, en Codesedo. E hoxe temos aquí o seu impulsor, que aparte escribiu un libro que nos vai a presentar aquí, como é Manuel Blanco Villar, a Casa do Platón, o primeiro ecomuseo galego. Forte aplauso para él. Y temos un dos grupos de cativiños de aquí de Queixumes dos Pinos que nos vai a facer as delicias tamén. Ese forte aplauso para eles tamén. Todo, con moitas dosis de enerxía, de ritmo o ritmo, e empezamos este ritmo, así, tecno, secretario, ¿cómo es este ritmo? Tecno, salsero, a ver, dale ahí, que suene, y esas palmas, a ver este público. Pois a este ritmo vos deixo porque empezamos a actuación con, ni máis ni menos, o grupo de pandereteiras das Cativiñas, dun grupinho de pandereteiras de Cativiñas e o grupo de baile que nos vai a ofrecer o Malso Manueliño e nos van a ofrecer a Muiñeira da Media Luna. Fortísimo aplauso para elas.
fuertísimo aplauso! ¡Qué fuerte aplauso! Me vou a levar, mientras vos vades saindo, me vou a levar estas dúas mozas, esta parella que veña comigo, vinde comigo, con as dúas, e os demais, faced o que vos dixo a profe, vinde comigo, vinde para aquí, vamos a ponernos así, ¿no? Fuerte aplauso para ela. Pero ahora tienes que mirar para mí. Fixadevos que ben acompañado estou. A ver, dilles aí o teu nome, guapa. Valentina. Normal. Estás muy enamorada, ¿no? Vamos, no me digas que no. Con ese nombre tienes que estar enamorada siempre. Ay, es de mí. Fui colorada. ¿Tú cómo te llamas? Paula. ¿Y ti? Vamos a ver, ¿de cuánto lecho eres? Mariña Mansa. Mariña Mansa, ¿y ti? La Inmaculada. Bachilamar. Que dos sitios máis bonitos. Bueno, a ver, que tal lo pasades nas clases de baile? Ben? Sí. Profesora, aproveita que non está tú. Ahora aproveitate para decir, pórtase mal a profe, que famos. Porta mal a profe. É normal. É que, claro, vos estás mirando, non me contesta, se queda... Claro, os homes non me entenden, pero as mulleres a que sí, ben, sí, con esta percha, a que sí. É boa, profe? Sí. Sí, regalouvos algo para comer, deuvos caramelos ou cousas así. Mira que ahora está de moda dar sobres e todo, se queres o millón de noche sobres. Deses un sobre, ti. Non, seguro que non. Bueno, que tal o pasaches nesta primeira actuación? Bien. Moi ben. E ti? Preparados? Sabedes, tens que decir a xente que temos un segundo pase, verdad que sí? Sí. E a vos que? Vos gustaron estas mozas e mozos? No lo creemos, lo que nos dicen. Sí. Queremos que nos digan verdad, sí. Sí. Entonces, portouse ben o público, deupos moitos aplausos ou anduveron así? Sí, nos dieron muchos aplausos. Porque fixastedes moi ben, non me gustou moito tanto que cantastedes como que bailastedes. A vos que vos parece? Gustou vos? Sí. Pero que merda decía esa? Uy, perdona. Pero, a ver, gustou vos sí ou non? Pues ese aplauso ben grande para elas. Bueno, vamos a despedir a Valentina y a Paula que se van por ahí. Adiós Valentina, adiós Paula, por ahí, nada. Fuerte aplauso para ellas también, porque continuamos. Antes tiña un chivato aquí que sabía por onde andábamos, hoxe o chivato quedou deschivado, non funciona, pero sei xa no que vamos, fixados. Un grupo de pandereteiras de Queixumes dos Pinos que van a facer un pequeno agasallo do que vai a ser o concerto que van a dar dun espectáculo que se está montando de cara ao día 21 de abril que se estrenará aquí neste centro. Así que recibamos con un forte aplauso o grupo de pandereteiras de Queixumes dos Pinos.
Fortísimo aplauso. Fortísimo aplauso. Hoxe tedes unha primicia, é a primeira vez que en público cantan xuntos. Bueno, me vou a coller a dúas. Hola, Uxía, vente conmigo. O resto, bueno, aí a Sara, veña, con dúas. Hala, o resto, despedímolas con un forte aplauso. Hala, que un me vengo aquí con elas. Forte, forte, este aplauso para as pandereteiras. Aí, ben forte, ben forte. Ahora vamos a ponernos un poquito para adelante. Que nos dé o sol, que nos dé o sol. Hola, Sarita, ¿qué tal? ¿Y tú, Uxía, profe? Creo que estoy mal colocado porque se estoy dando sombra y creo que hay alguien por ahí que está diciendo, pero bueno, ¿cómo ya estás dando sombra a una moza tan guapa, no? Bueno, profe, Uxía é profesora do grupo de iniciación de cante e pandereta, do grupo dos nenos. Que tal, como está indo como foi este trimestre hasta ahora? Creo que ben, non? Hai moitísima evolución, desde a primeira ocasión ata agora, a verdade é que a evolución ya ha sido tremenda en todos os grupos que hemos visto. Pero nos pequenos é que é alucinante. Si xa me sorprendeu o que é o ritmo e a compenetración na primeira evaluación, por decirlo de algún xeito, a verdade é que hoxe sí que podemos comprobar unha evolución moi positiva. Creo que máis les costa. No baile levantar os brazos. Cantar facese un pouco de ritmo aí, fan un pouco lentos. Un pouco culpa da próxima. Bueno, a profe seguro que está facendo moi ben. Sarita, ¿tú qué opinas? Bueno, tú que conoces a profe xa dende fai tempo, ¿qué opinas? Como viches estes mozos bailando e como viches estas mozas, porque son mozas, xente que nos acompañou hoxe no grupo de cante e pandereta? Contanos. Yo creo que los niños evolucionaron desde el primer día, se les nota mejor. La profe también es muy buena. Bueno, ya estamos peloteando, ¿sabes qué? Sara for President. Bueno, ahora habla de las compañías de pandereta, que... También, muy buenas todas. La verdad es que es sorprendente y aparte el repertorio que trajiste es la primera. Tendréis después una segunda parte, ¿verdad que sí? Sí, está bien. Profe, ¿tenemos sorpresas en la segunda parte? Aí hai sorpresas. Así que la gente que no cambie de canal, ¿no? No nos vamos a publicidad, no, seguimos aquí. Bueno, pues no nos vamos a ir a publicidad. Le vamos a dar un fuerte aplauso tanto a Uxía como a Sara. Y ahora sí que me voy a ir acercando a ellos. Hasta luego, me voy a ir ya para aquí, para el centro del escenario, que me van a dar ahora una luz. Me van a dar una luz. Pero bueno, os tengo que contar una cosita, que es lo que vamos a ver a continuación. Bueno, vamos aquí a apagar esto un poco. Ahí estoy. Bueno. Os voy a presentar ahora, o tengo el placer de presentaros, uno de los grandes proyectos, por no decir probablemente el más grande de Galicia en cuanto a la recuperación de material etnográfico de lo que es la historia y la tradición cultural de Galicia. Pero es que, por mucho que yo hable y por mucho que nos cuente aquí ahora, que voy a llamar al director de la Casa do Patrón, todo se va a quedar corto. No valen las imágenes, no vale lo que yo diga, no vale lo que se presente, que hoy os va a presentar un libro, precisamente, porque os va a presentar el libro que se llama A Casa do Patrón, o primeiro eco museo do rural galego. Como podéis ver, es el desfile del meo. Todos tienen ganas de hacer pipí y pasan por el medio del escenario, porque somos así, os galegos, e si chove, que chova. Así que fuerte aplauso para los nosos mesoncinos. Bueno. Voy a pedir que se acerquen aquí al escenario y que nos conten estas historias, creo que tan bonitas. Manuel Blanco Villar, director do Museo A Casa do Patrón, Miguel Martínez Coello, colaborador de edición do libro de A Casa do Patrón e casi coautor, colaborador, bueno, directísimo, un cacho da uña de Manuel Blanco Villar, como é o caso de Abelino Jacobe. Por favor, fuerte aplauso para eles e que se acerquen aquí. Estábamos por aí, por outro lado. Ou estábamos buscando, decía eu, vos... moi ben. Bueno, pois, benvido, Abelino. Gracias a todos. Benvido, Manuel. Hola, gracias. Un placer, de verdad, terte aquí connosco e sobre todo falando de eso tan bonito que nos vas a falar. Un placer a vos. Y muy buenas, don Miguel Martínez Coello. Encantado de estar aquí.
un artista en todo, sí. Vos vou a pedir que vos entedes. Vou a facer así, creo que ahora vou a facer así e lles vou a deixar durante 15 minutiños para que escoitedes o que nos ten que contar esta xente e para que os máis pequenos lle digades aos papás: temos que ir ali porque vamos a conocer un pouquiño do corazón de Galicia. Señores e señoras, lles deixo, lle paso a palabra a Belino, a Miguel Martínez Collo, que é o que vai a empezar. Despois vou a pasar o micro e depois iremos pasando. Explicadelle moi ben o mellor que podades, que con palabras é moi complicado explicar isto. Vos deixo. Bueno, vamos a ver, eu teño aquí a miña participación nesta gran obra de entendes, Manuel Valcurtiar de aquí, unha persoa que se preocupou moito desde moi pequeno por plasmar e levar de alguna maneira reconstruir darlle valor a todo aquilo que se rodeaba cando naceu, todas as vivencias que iso es trasladar a unha reconstrucción dun pobo, dunha aldea que é moito máis que todo iso, folclore, tradicións, todo un mundo de o que si, é a Galiza nun eido moi entrañable. Ele o que é a alma mater do apelo. Quisiera decir que, bueno, antes de nada, que agradecer a Viñas que por esta acollida, bueno, sempre esta generosidade que é xa característica de estar apoiando todas estas cousas. Tamén decir que Abelino Carlos, que é este señor tampouco que está aí, pois que é un colaborador, é unha persoa que se engancha a todo o proxecto cultural, é unha persoa que o vive, é unha persoa que sin él non sería posible facer este tan importante libro, este acontecimiento, todas estas cosas. Despois tamén quero disculpar que non haya podido estar aquí con nosotros el vicerrector de la Universidad de Vigo, Alberto Vaquero, tamén el profesor de Dereito da Comunidad Europea, Antón Lois, pero sí podemos contar con unha profesora importante de Historia de Galega da Universidad que sí nos acompaña, Ana Ferreiros, que un uso telano hoxe conosco. Tamén disculpar a que non se ha podido estar conosco Francisco Nova, que como sabedes é o director da Academia Postal, pero con os compromisos familiares non pudo estar. Bueno, é un pouco decir que sempre detrás de cada historia como esta, de cada acontecimiento tan importante como é o que ahora presentamos, que é o libro da Casa do Patrón, que está sempre apoiado por moitísima xente. Detrás hai moitísimas horas de traballo, moitísimo esforzo, moitísimo, e sobre todo moitísima ilusión, porque sin esa ilusión non se hubiera podido facer isto. Tamén decir que aquí neste eido que Xunto dos Pinos dispón dun pequeno museiño aquí na parte baixa que está aberto para que cando queirades velo, que é como se fora unha milésima parte do que está ali en Codeseda, pero a esencia o que hai aquí é un pouco o que hai tamén ali. Codeseda queda moi perto de Larín, hai cartéis por todos os lados para non perderse. Incluso están na propiedade, hai un castro que se está reconstruindo, está rehabilitándose, moi impresionante. É sempre, bueno, o esforzo neste caso da universidade e todo isto é que conta moito de o que nos temos en Galicia, o que temos que lutar por ela, e sobre todo que temos moito futuro, moito que enseñar, e tenemos moito de que estar moi agradecidos e moi contentos e moi
moi ledos de ser galegos porque é o máximo ben que temos nos. Moitas gracias e agora paso a palabra a Manuel García. A Manuel. Bueno, moitas gracias, Miguel. Moi agradecido por toda a túa colaboración e por esta presentación tan bonita que me fixetes, que non agradecido, solamente. E, bueno, en primeiro lugar, quero lle dar as gracias a José Antonio Villas Díaz, o presidente da Asociación que Eixume dos Pinos, é a segunda vez que estamos aquí, na outra sede, estuvemos hai 2 anos, e, bueno, pues, colaborador xa habitual noso, nós tamén, na medida que podemos, pois, colaboraremos con ele no que sea preciso. Moitas gracias a Avelino Jácome, que, bueno, foi o editor deste libro, é un gran conocedor de todo o que facemos ali, porque é ali, é daquela zona, sobre todo a cidade de Ourense, non? A cidade de Ourense, que está a 30 minutos de Lalín, a 50 km por autovía libre de peaxe, chega a ser no Pispás, pois é a terceira cidade máis poblada de Galicia, máis poblada de Galicia despois de Vigo e Coruña. Entonces, para nós é unha honra, é unha necesidade que Ourense coñeza a nosa labor, porque estamos moi preto, estamos a vosso ladiño para o que necesitedes. Despois de Coruña e Vigo, Ourense ten, creo, 101.000 habitantes censados, pois é a terceira cidade de Galicia. Bueno, é a cidade do ouro, como se chamaron os romanos, é a cidade da auga, que o pai Miño, que a atravesa, tamén da auga quente, que as termas, non sei que chavasqueiro, de Italia, de outras, e, bueno, Ourense é a provincia termal por excelencia. E pouco máis, vamos a pasar a presentarvos o libro. Falar do libro é falar do Museo Casa do Patrón, vale? Entón, vou a tratar de ser breve para non ser pesado, para non querer o libro. Isto non é un tostón, o libro tampouco é un tostón, vale? Non é un inventario do museo, como algúns que hai por aí. Si explica a historia do museo, si explica a historia da casa, si explica o que fixemos ali durante 22 anos dun traballo incansable, pero non é un inventario das pezas do museo, nem unha relación de pezas, nem unha relación de traballos. Está enfocado de xeito moi variado, pero da forma máis amena posible, e da mellor forma de mellor enfoque que lles dar. Tamén ten moitísimas fotos en cor, a toda cor. Despois, ao final, o que desexe ver, naturalmente, pasaremos por aí, está a venta no museo, na librería de Lalín, a 25 euros, a edición normal, e a 50 o forrado en pel con fío de ouro, vale? Como diferencia, os que estades aquí para chegarvos, para ter o detalle de vir hasta aquí, o que queira comprar, firmarei con todo gusto na dedicatoria ao final, deixarei a 20 euros o normal, a edición normal, e a 40 a edición especial. É precio de coste, este libro costou 9.000 euros, a ver, non sabe perfectamente, é testigo, vale? Porque ten moita calidad, ten unha foto de moito colorido, e ten bastante formato. Entón, dito isto, o objetivo do libro son 3, vale? Primeiro, explicar, como decía, o que fixemos na Casa do Patrón durante 22 anos de traballo incansable, dentro e fora do museo, vale? Agora vos explico por que fora. Intentar demostrar que o Gran é un museo da Galicia interior, que representa a Galicia interior, porque basicamente falar de Galicia, falar da comarca do Beza, pois é falar de todo o interior de Galicia. Estamos no mesmo centro xeográfico de Galicia. E, sobre todo, animar a calquera aldea, por pequena que sea, a que loite por sair do esquecemento, a que loite por evitar a despoboación, a que loite por buscar alternativas e buscar outros xeitos de vida, como nós fixemos. Nós somos a aldea máis pobre do mundo, a máis pobre entre as pobres de Galicia, e conseguimos facer todo o que van a saber aquí con poucas axudas, con moita iniciativa privada. Aquí teño veciños que poden dar fe, a parte da Galín, hai aquí veciños de Galín, hai algún veciño que vive en Codeseda, vive en Ourense, que é de Codeseda, e algún de Galín que poda dar fe de lo que están dicindo. E, naturalmente, quedados todos invitados aí a ver, vale? Agora, sin máis, lo vou tratar de explicar sobre, porque vale máis unha imaxe que 1000 palabras, un pouquinho moi por encima, moi resumido, moi sintético, que non aburrirvos, pois todo o que fixemos en 22 anos, vale? Bueno, o primeiro que fixemos foi asociarnos, vale? Unha persoa sola pode chegar ao Proverbio chino, creo que di que se camiñas solo podes chegar a 1000 besos, pero se vas acompañado, ou sea, se vas solo podes chegar antes, pero se vas acompañado chegar a moito máis besos. Unha persoa sola non vai a ningún lado.
Entón, nós o primeiro que fixemos é constituir un par de asociacións culturais moi potentes, moi importantes. Así, vemos todos así. Bien. Unhas asociacións culturais que unha delas anda por os 400 socios, antes da crise chegou casi 800, vale, muitas empresas, desgraciadamente tuveron que darse baixa, e temos convenios de colaboración asignados con máis de 30 organismos públicos e privados de todo Galicia, entre eles a Universidade de Vigo e a Universidade de Santiago. Creo que hai aquí un representante da Universidade de Vigo, un profesor, Miguel. Estou moi agradecido, estamos moi agradecidos á Universidade de Vigo e á Universidade de Santiago pola cantidad de becarios e de traballo que nos axudou a facer. Sin eles seríanos imposible facer o mitad do que vai a saber. Continuamos. Bueno, pues un pouco o libro conta un pouco na primeira parte o que é a historia, o contido e a contorna do Museo Casa do Patrón. Esta é a Casa do Patrón. O primeiro que vos teño que decir é que restauramos a casa, unha casa de pedra pequena, non pensedes que é un castelo ni que é un parque, unha casa pequena, humilde. Chamas así, compraron meus pais cando era cativo, cando eu tiña 15 anos, porque non éramos os patróns, nós éramos caseiros. E está aquí a miña filla agora que ten 40 anos e naceu sendo caseiro. Nós de patrón non temos nada. Para casa chamábase de patrón porque era outros que se eran patrón. ¿Vale? Entón empezamos a restaurar no ano 95, bueno, por unha serie de cousas, porque a miña nai fai 44 anos, e nos compramos con idea de vivir nela e nunca fomos a vivir nela. No ano 95 comezamos a restaurarla, puxemos uns xugos na casa e nos grabamos na parede, e este foi o museo. Sin ter idea de como facerlo, desas casualidades que hai na vida, non creo nas casualidades. Logo o veciño foron me dando máis cousas e logo anduvo por todo Galicia. Bueno, que é o museo? Os museos son 3 edificios, vale, que conteñen 13 salas de exposición, 12 de etnografía e unha de arqueoloxía. 2 salas de actividades, unha biblioteca, un área recreativa fluvial, 2 muiños de regueiro restaurados, un forno, levamos 3 campañas de restauración e excavación do Castro de Roade, que tamén o tocamos, e ten dentro dunha das grandes salas do museo un restaurante de cociña tradicional galega, sempre previa reserva, logo falaremos deso. Todas as visitas ao museo de grupos ou actividades de colexios alegra moito, a mí o que máis me satisface ver tantos nenos por aquí, igual que me satisface ver un museo máis de 5.000 cada ano. 5.000 nenos de colexios galegos, que botan ali o día, desde as 10 da mañá, ás 4 da tarde, ás 5 da tarde, o horario que teiran, facendo obradoiros, facendo actividades, vendo o museo, e vendo o lugar, o castro, a paisaxe, todo eso. En total, máis de 2.000 metros cuadrados de exposición. E que é un ecomuseo? Por que lle chamo? Porque o libro se intitula que é o gran ecomuseo do mundo rural galego. Un ecomuseo é unha figura museística nova que crearon os franceses Marín e Rivière no ano 1970. E, bueno, a definición sería un museo do home da natureza dun territorio determinado e indeterminado que ao longo do tempo ten que ser necesariamente concebido e xestionado coa participación da poboación local. O objetivo tanto reforzar o seu sentimento de identidade colectiva, sentido do lugar, como de contribuir ao seu desenvolvemento social, económico e cultural. É moito máis que un museo tradicional. O museo está dentro, está fora, está en varios sitios. Ten unha sede central, ten unha matriz, e logo está espallado en outros edificios en outras zonas. O noso ten 3 edificios, como dixen, restauramos logo unha dianteira que se chama Codeseda, hai outra Codeseda na estrada, que é a Codeseda de Larín, está a 9 km de Larín. Logo veremos ao final como se chega, se colledes a autovía a Ourense-Santiago, na salida 46, na Larín Centro, á dereita colledes para Larín, á esquerda para a Casa do Patrón, está señalizado perfectamente, chegades, leva 5 minutos de autopista. Bien. Entonces, a parte das 3 edificios e a parte da aldea de Codeseda, como vos decía, estamos excavando un castro fai 4 anos, vamos a ver a 4ª campaña en maio, vamos 3 excavacións, vamos ca 4ª, fixemos unha área recreativa xunto ao río, a señalización turística do entorno e 4 rutas de sendeirismo, unha red circular homologada de 14 km que rematamos o ano pasado. Entonces, basicamente, o ecomuseo sería eso, vale? Un museo espallado pola poboación, por varios sitios. Un museo con grandísima participación da poboación local, e feita por institucións privadas. E coa colaboración da poboación local, por institucións privadas e públicas, pero dirixida por institucións privadas e por a poboación do territorio. E buscando o desenrolo cultural
turístico, económico, patrimonial de todo o territorio catalán. Básicamente, eso sería un museo. É moito máis que un museo tradicional que se vai ver dentro dun edificio. Pois se vades a ver a casa do patrón e vedes as pezas que vamos a ver agora, que hai 6.000 pezas, pois non veríades un museo todo. Vedes unha parte, a parte interior do museo, pero non todo. Bien, entonces ten a parte interior, vamos a ir moi rápido, vale? A parte interior está entre os edificios, temos 6.000 pezas, 6.000 apeiros restaurados, como vos decía, de todo Galicia, representativos de máis de 80 oficios artesáns tradicionais, moitos deles desaparecidos. Evidentemente, de Ourense temos moitos, vale? Non conocerei outra cousa, pero as mulleres de Galicia sí. Entonces, a maior parte son pezas robadas, que teñen un traballo de restauración moi importante, logo de catalogación, de conservación e todo eso, estaban bastante deterioradas, pero o 90% do museo son doacións, e o resto son compras simbólicas e particulares, non a profesionales. Vale, nós non podemos comprar pezas porque é imposible abarcar todo isto. Entón, temos 6.000 pezas, 4.500 en exposición, 1.200 miniaturas, ademais de 17.000 restos dos castros que se falaremos. Volves a atrás un momentino, por favor. Bien, entonces temos a cociña, os cuartos, os oficios, unha sala do liño preciosa, co proceso todo do liño, de varios procesos de varias cousas temos vídeos editados. Este é o 6º libro que editamos. Os outros son de formato máis pequeno, pero levamos 5. E 5 vídeos do museo. Un deles é do proceso do liño e outro do proceso do pan. Unha cociña tradicional galega, a vivenda, os cuartos, unha sala do viño, a taberna, unha sala de oficios, o lagar, o proceso do viño, que vos vou dicir aquí do viño, e a xenda do labrego. Por que poño aí a xenda do labrego? Como vos decía, no libro está todo enfocado de forma variada, de forma o máis amena posible. E en vez de relacionar as pezas da agricultura que hai no museo, que hai varios miles, vale, pois o que fixe foi unha xenda das cousas que facía o labrego e o agricultor e o gandeiro na comarca do Deza, que por extensión para se aplicar, como eu decía antes, a casi todo o interior de Galicia. O que facía en xaneiro, en febreiro, mes a mes, co refraneiro popular e unha serie de cousas. Por iso me poña a xenda do labrego. O mar, tamén, en Galicia, hai varios museos monotemáticos do mar, pero non podíamos deixar o mar a un lado. Unha carpintería, unha sala de carpintería moi importante, moi completa, de cestería, cesto de Deco de Galicia, e unha sala de arqueoloxía. E hai na sala de arqueoloxía por 17.122 restos do castro. No castro que fixemos, falaremos do castro agora. Todo o que atopamos no castro está depositado no museo, vale? Menos o que era de quedar ali, as casas quedaron ali, o foso da muralla quedou ali, e restaurámoslo in situ, no sitio. Pero as pezas temos a disposición no museo, e aportan moito valor. Estamos falando dun castro do século V a.C., logo falamos disso. Bueno, hai unha barbería, cerámica, os centros cerámicos vivos que hai en Galicia, como son de Ourense, Loñanas, Solas, Niño de Águia, Buño, Gondivós, Boixe, unha escola, hai 3 colexios, a Escola de Restauración Borbónica de Alfonso XII e Alfonso XIII, 1874-1931, a Segunda República de 31 ao 35 e a franquista da ditadura, que é a que fomos nós, do 36 ao 75. Bueno, fálese da Escola de Ferrado, do Mestre de Ferrado, da Escola de Indianos, etc. É unha exposición completa da Escola de Mundo Rural, da Escola Rural Galega. Logo hai unha sala de fotografía e iluminación, onde se poden ver, creo que hai 48 ou 50 candiles, quinqués e faroles diferentes que se usaban antes nas casas, lámparas de sebo, etc. Moi difícil de encontrar. Un restaurante de cociña tradicional que eu sepa é o único existente en Galicia dentro do museo, e creo que en España, non se consta caixa ningún. Si hai cafeterías, pero non restaurantes. Donde a xente pode estar comendo, fijaros, calor, toda de barro, tazas, platos, o nome do museo, chopitos, todo. Absolutamente toda a cobertería, toda a baixera é de cerámica, de barro. Está dentro dunha gran sala de agricultura do museo, vale? Sempre por encargo. Cociña tradicional galega, caseira, previa, reserva. Podedes chegar ali, topar o restaurante cerrado ou pode estar a tope, vale? Entón, por favor, se alguén quer vir comer lá, ou vir con un grupo visitados, ou vir con un colexio a facer unha excursión, ou un obradoiro, ou o que sexa, grupos previa reserva, comida previa reserva, actividades previa reserva, visitas individuales. Nós temos aberto todo o ano excepto lunes, que é o día que cerran os museos en España.
Bueno, aí podemos comer por separado, logo os pañados, temos un forno de leña, vale, que usamos moito, costela asada, cocido de larín, que é un dos platos estrella, da gastronomía galega, capón caseiro, bacallao, en fin, postres caseiros. Actividades anuais, aparte dos creo que 19 ou 20 obradoiros diferentes que facemos para nenos, para colexios, facemos 3 actividades unha vez ao ano, vale? Unha é a malla tradicional. Además, temos moi bons colaboradores da malla tradicional aquí na provincia de Ourense, en Galiza, en Queiroar da Iglesia, que levamos anos indo a malla, non a deles, e eles a Rosa, axudamos moito, a Sega, que fan moi ben, ademais. É un pouco menos de volumen, pero fan extraordinariamente ben a recreación. Nós facemos a recreación histórica toda da malla, desde que empezou hasta que se acabou. Primeiro a malla a pera, que se facía nos castros fai máis de 20 séculos antes de Cristo, a malla con males, que son, bueno, dúas filas de homes enfrentados apertando na espiga, a malla con máquinas e motores, que na miña edad recordamos, e logo a malla co trator. Despois deso desapareceu a malla, logo que se chamou desapareceu a malla. E iso facémolo no mes de agosto, o penúltimo sábado de agosto. Este ano é o 19 de agosto. Se alguén quere vir, dentro de a principio de xuño, teremos o programa colgado na nosa página web e no Facebook. Facemos a recreación do proceso do liño, aproveitando que temos a sala de liño máis completa de Galicia con unha diferencia abismal. Por demais, recreamos o proceso do liño fai 11 anos, todos os meses de outubro, un sábado pola tarde do mes de outubro. E logo facemos unha xornada de medicina natural, que teño aquí os folletos, porque son en abril. Este ano son o 21 e o 22 de abril. Se alguén quer levar os folletos, pode, ou pode mirar a nosa web, que xa están colgados. Son 3 actividades que facemos unha vez ao ano. Obradoiros para nenos, este é o que máis me gusta. Para estes nenos, veñen ali, pasan o día, ven o museo, xogan, comen se queren no restaurante, ven o castro, van xunto ao río, van unha área recreativa preciosa, e poden facer o pan, o queixo, o barro, cestería, tecido, reciclaxe de papel. Hai talleres estacionais como as castañas, como o millo que facemos no mes de outono, porque é cando se recolle, a ruta de senderismo, botamos millos de río andar, etc. Pasan o diario estupendo. E o que fan, lévano para casa, vale? Ali o que fan, lévano para casa. E talleres castrexos. Temos unha recreación dunha casa castrexa que vamos a ver agora, de 6 metros de diámetro, que é unha réplica exacta da casa grande que apareceu no castro. Incluso fixemos con a mesma pedra que usaron eles fai 25 séculos. E dentro, os nenos enseñamos a facer o lume, con paus, con pedras, con arco, como se alimentaban os castrexos, como facían a moeda, a man, o pan de landres, o de centeo, da vea, o tecido moi rudimentario, pero facían. De todos os castros galegos, en moitos apareceron semente de liño. E no noso tamén apareceron restos de fuso, de fusalloras, de rocas, e pesos de teares. Apareceron bastantes, ademais. E muiños a tira, máis de 50. Esta é a réplica da casa castrexa, unha vista interior e outra exterior, onde xogan os nenos, tamén lle facemos a caza por fora, etc. A casa non francamente ben, quedou moi lograda. Está feita ca pedra original co derrumbe das casas do castro, de muralla do castro, ca mesma pedra que utilizaron eles fai 2500 anos, demostrado con carbono 14, non o digo eu, digo a memoria dos arqueólogos, vale? Logo fixemos unha área recreativa xunto ao río, que aí abaixo, se verificades, onde está baseado en un estudio medioambiental da Universidade de Santiago, da Facultade de Biología. Bueno, pois aquí estudiamos a flora, a fauna, as plagas dos árboles, o posible tratamento, especies en extinción, que hai ali, como a mexilón de río, a topa de río, etc. Análisis das aguas, pois se ten contaminación ou non. Temos un tocho así, de bordo da Universidade de Santiago. Isto é moito máis que unha área recreativa, por iso chamamos un parque natural de uso usable de Entre Ríos, porque está entre dous ríos, vale? Ten mesas de madeira, mesas de pedra, aparcadeiro, en fin, dos muiños fariñeiros funcionando, que son esos, o muiño da ponte entre os ríos. Curiosamente, aquí en Melino é do lugar dos muiños. O lugar dos muiños chamas así, porque hai este dos muiños. É un lugar que está pegado, este muiño está literalmente pegado ás casas, a 5 metros de unha casa. Bien, o Castro de Loade. Bueno, pois é un castro típico do interior de Galicia. En Galicia hai 2000 castros, creo que escavados hai aproximadamente 1%, agora creo que hai algo máis, pero non pasarán de 30 a 40 como máximo. E bueno, nós damos por comprar un escavado, porque está no centro da parroquia a 600 metros do museo.
Bueno, pues atopamos varias casas redondas, fijaros, o que queda delas, vale. Co derrumbe fixemos a casa que acabades de ver, que teóricamente esta casa que está no castro é así, era como a outra é unha réplica exacta, vale. E atopamos máis casas, unha casa redonda de gran tamaño, de 6 metros de diámetro, logo topamos outra máis pequena, de 4 metros, que é normal unha casa castrexa, outras estruturas habitacionais, un foso, un doble foso de rocha, escavado na rocha viva, imaginaron, fai sin medios, sin ferramentas, sin nada, con un ferrillo se o tiñan e pedras. Facer un foso toda a redor da muralla, unha muralla que ten 105 metros de diámetro, que é aquela, e facelo na rocha viva, dous fosos. O primeiro ten 1,65 m e o segundo ten casi 4 metros de fondo. Descubrimos ese foso e, como vos decía antes, 17.122 restos das 3 campañas arqueolóxicas, muidos, cerámicas, un montón de obras, decoracións preciosas, figuras de bronce. O castro tuvo un período ocupacional de 700 anos, do século V a.C., do século II d.C., do século I, durante tres etapas poblacionais. Os dous últimos séculos xa foron romanizados, xa estaba ocupado por os romanos ou tiñen unha influencia clara romana porque hai restos romanos. De ánforas béticas, de figuras ocisas, de técnica romana, de tallados, en fin. Bueno, restauramos, fixemos no ano 2007 a restauración integral da aldea de Codeseda. Vale, restauramos 12 casas por fora, as dos veciños, cando o museo xa estaban. Esta é a casa do patrón, primeiro empezamos restaurando o patrón. E logo restauramos as pezas, hai 6.000, como me decía, 4.500 en exposición. Temos 3 exposicións exteriores, nos centros comerciales de la Riga, no Mosteiro de Carboeiro de Sillana. Restauramos os muiños do río que vimos antes. Restauramos todas as casas do lugar, fijaros. Aquí había casas de bloques, había de ladrillo, había casas sin tellado, había verdadeiro desastres, e deixamos o lugar pues, un poquinho os muros, vale, os balados. Anselmo é testigo do que fixemos ali, está aí. E Avelino tamén. Alpendres, revestimos de pedra o estado do ladrillo, fixemos tallado de tella onde non había, revestimos os bloques tamén, fixemos o muro de mampostería con reixa onde había muro de bloque, a ruta do senderismo, pintura exterior onde non había pedra, seguimos, de cobertizos, hórreos, cancelas, reixas, 2 casas, a restauración exterior íntegra, integral de 2 casas, hórreos, fornos, bancos de pedra. Cada casa do lugar ten un banco de pedra. Para os visitantes ou os propietarios da casa se senten no grau e descansan ali. Isto non fixa a Diputación, fixamos nós. En Ourense digo eso porque en Ourense casi todas as aldeas, casi todos os pueblillos teñen bancos e ponen Diputación de Ourense. Este día por a casa dos outros. Vale, letreiros en pedra de todo o lugar. E o ano pasado, a restauración integral da aldea fixemos no 2010, pero o ano pasado fixemos a señalización turística da parroquia inteira, que son 11 lugares. Codeseda é un lugar, Doade é a parroquia. Hai outro lado en Beariz, hai outro na Ribeira Sacra, creo que hai 5 en Galicia, este é o lado de Galicia. Ten 11 lugares e señalizamos todos os lugares de interés de toda a parroquia. No lugar de Codeseda, especialmente, puxemos unha placa co nome de cada casa, como ver na reseña histórica, e láminas informativas das actividades máis importantes que fai o museo todo o ano, e incluso puxemos fío musical na aldea, en toda a aldea. O sea, para megafonía exterior, para guiar as visitas á aldea, ao lugar, ao museo e ao castro, e tamén para poder escoitar música e dinamizar as visitas. Fixemos as cunetas, máis cunetas. Esta área recreativa de Entre Ríos, que fixemos outra segunda fase, despois. Antes tíamos do lado do río, agora vamos ter os dous. Poden anticipar algo do río. Pregunto a Avelino, porque estamos pensando en facer a primeira festa do Río Armeiro, de forma conxunta. Temos previsto facer o 15 de xulio, que é un domingo, porque é un sitio precioso. Pillamos un traballo gigantesco, enorme, e é un sitio maravilloso para ter unha comida de confraternidade en todos os vecinos e todos os que queiran vir. Creo que faremos, seguro que faremos, non pasa nada. Fixemos os camiños, vale? Fixemos os camiños, porque era unha área onde había que deixar o coche 3 km, vale? E fixemos os camiños hoxe entre 300 autobuses ao ano.
E fai 25 anos non entraba un coche pequeno, non entraba un turismo. E o trator, por algún sitio entraba e por outro non. Hai 4 rutas de senderismo, vale? Unha delas homologada, de 14 km e medio, bordea os ríos Negros, Castros, un albergue, en fin, as iglesias das parroquias circundantes. É unha ruta moi bonita. Paisagísticamente é do mellor que hai no centro de Galicia. Editamos, como eu dicía antes, 5 libros anteriores a este, 5 vídeos. Vídeo do viño, do pan. E como vemos o futuro? Pois con optimismo, como vimos hasta ahora. Isto é como vexe o futuro. En círculos. Que é o círculo? O círculo pos castrexos, a circunferencia, para ser máis exacto. É o símbolo do infinito. É unha cousa cerrada que nunca se acaba, non se sabe onde se empeza ni onde se acaba. E ademais, como é cerrada, dalle protección ao que está dentro. Ese é o que significa o círculo, o que significaba para os castrexos fai máis de 2000 anos. Bueno, pois dentro deste círculo están todos os lugares de interés. Sería facer un gran centro de interpretación da arqueoloxía, da etnografía e da natureza no museo, e logo o castro e todos eses puntos de interés que vos señalei en círculos concéntricos, irnos alexando con as parroquias limítrofes e buscar todos os lugares de interés. Ese círculo verde, que non ten regularidade, que non é círculo, ese é a ruta de senderismo que fixemos o ano pasado. Está enlazado coa Vía da Plata, co camiño meridional de Santiago. Bueno, pois eso, a casualidade non existe, que cando a fortuna chama nos a falta que nos trope traballando, confiar en ti mismo non garanto o éxito, pero non facelo si que garanto o fracaso. É unha frase de Paulo Coelho: un día despertarás e descubrirás que non ter máis tempo para facer o que soñabas. O momento é agora, actúa. Isto para mí resume a vida. Ou actuamos, ou se pasa o momento, pasa o día, pasa a romería, pasa a vida. Hai que facer o que queiramos agora. Mañá estaremos ou non. Moitas gracias pola vosa presencia e quedamos todos invitados a casa de Deus. Bueno, primeiro agradecerle a Manuel Blanco Villar que estea aquí hoxe con todos. Agradecerle tamén o seu esforzo de síntese, porque ainda que vos parezca sacar algo largo, todo o que ten que decir é moitísimo máis. E eu quería vos falar do libro, vale? E se queredes definir a Manolo, que está aquí ao meu lado, é moi fácil de definir. Non sei se vos lembrades daquilo que decía Góngora, non? Era un home a unha nariz pegada. Manolo é un home, bueno, non digo pola nariz, é un home a un museo pegado, vale? El leva o museo consigo a donde vai porque é o soño e o traballo de toda a súa vida. Este libro que vedes aquí ten moito mérito, porque tardou 22 anos en escribirse. Levo escribindo desde o primeiro día que colleu un xugo e o puxo na parede da súa casa. É moito máis que un libro, o que pasa é que ele é moi modesto e non me gusta presumir, porque naceu, como a mí, nunha aldea pequena, e sabe que as cousas non se consiguen presumindo se non traballan. Pero eu si o podo decir, e podemos decir que é un libro que recolle tamén a historia dunha familia. É un libro que chega ao corazón, que conta como desde neno pequeno quedou orfo con 17 anos, se non recordo mal, e tuvo que enfrentar a vida al sol. É un libro que enseña e pon os pelos de punta cando ledes como tirou pa diante, como a pesar de todas esas dificultades foi capaz de combinar o seu traballo no banco e salir moitas veces por aí e chegar a altas horas da madrugada con unha peza ou sin ninguna para construir ese museo que era o seu sono. El, a súa familia, a súa dona, os seus fillos, agora, perdón, a súa filla, agora as súas netas, que tamén traballan no museo. E vou a dicir dúas cousillas máis para non enredarvos moito. Un, que ademais está maravillosamente escrito. A primeira vez que me enviou o primeiro borrador, que ainda non o tiña feito, eu sei que era un libro fantástico. Pero claro, e como todas as cousas, desde aí ainda foi millorando, desde aí ainda foi traballando nel. Nós tamén aportamos o noso grauciño de area e tamén intentamos, pois, na nosa faceta facer o máis bonito e o máis posible atractivo para conseguir este resultado final. Non quero vos agradecer tamén a todos a presencia, quero agradecer en especial
porque hai xente de outros sitios, xente de Galín, xente de fora que veo hasta aquí, con este día, chovendo, e seguramente tiña moitas máis cousas que facer un sábado á tarde. Entonces tamén para eso moitas gracias. E agora o que vos quero é invitar a que o compredes porque vades a levar un tesouro, e porque tamén se o levades, aparte temos a sorte de que Manolo non lo cobra hoxe a precio de coste, a 40 euros a edición de luxo, non? E a edición menos de luxo, diría eu, porque está encuadernado ao cromo e é preciosa, a só 20 euros, e ademais, pues bueno, firmado por ele. E levaredes un anaquiño da nosa vida, un anaquiño da vida de Manolo, bueno, da de Manolo un anaco grande, da nosa un anaquiño, e máis levaredes un museo do que vades estar enamorados sempre. Con isto se remato, moitas gracias e nada, o autor estará encantado de firmar os exemplares que querían. Gracias. Bueno, pues nada, un forte aplauso para este ecomuseo, o primeiro ecomuseo do rural galego, tamén para Manuel Blanco, para Miguel Martínez Cuello e para Belino Jacome. Forte aplauso para eles. E despois, como ben decían, xa está unha mesa preparada ali para que ao rematar das actuacións aqueles que queiran poidan firmar todo. Deixade iso aí, xa se van a encargar ahora, non vos preocupedes. Bueno, ponme energía, ponme música, amigo, ponme música, secretario, ponme musiquita, un poquito de musiquita. Necesitamos energía, Fuerte aplauso para eles e ahora esa musiquiña, porque empezamos ca última parte de actuación. Ahora, se me puxo romántico técnico. A vos parecemos normal o que acaba de pasar. Se me puxo romántico. Bueno, me vengo para aquí, para esta zona de aquí, a ver si... Vos convido a iniciar esta segunda parte de actuación. Y vamos a iniciar precisamente co grupo de pandereteiras, que nos van a traer esa música galega fresca, esa música galega xoven, con 3 pezas máis. Moitas delas as coñecedes, así que animadevos a cantar e a levar ese ritmo. Quen non coñece o Jalo? Quen non coñece a Muñeira de Santo Amaro? Coñecédela ou non? Pois a disfrutar con ela, porque o vades a pasar realmente ben. Aproveito a ocasión para darlle un aplauso a todos os que fan posible isto. Os rapaces que están traballando, metendo cousas, quitando cousas, preparando os escenarios sempre entre cada actuación, aqueles que fan a luz, o son, os vídeos, as grabacións, todo ese traballo que a veces non se ve. Para eles un fortísimo aplauso. E agora xa, sin máis preámbulo, ¿estades preparados? Secretario, ¿están preparados aí? Sí, xa están preparados. Bueno, pois empezamos esta segunda parte coas nosas pandereteiras que nos van a ofrecer Pasei pola túa porta, o Jalo, e rematarán coa Muñeira do Santo Amaro. Sí, festa rachada. Secretario, fora música e pandereteira. Esa
Palma. Bueno, me vou a coller a dúas mozas, xa que bailaron, me levo as dúas mozas que bailaron. Vite conmigo, hala, hasta luego, queréis me car dúas guapas, hala. Vimos para aquí, vámonos a colocar aquí una luz, donde nos dé a luz, pero no le vamos a dar la espalda. Vamos a presentar o teu nome. María José. María José, y por aquí. Delia. Bueno, ¿qué tal, Delia? ¿Cómo están esas clases de canto y pandeiro? Muy bien. Está muy bien esto. Está muy bien esto, ¿eh? Pasarlo en grande. Si ves a xente, que lle dirías? Que se te Que veña. Que veña a cantar, claro. Y a bailar y a facer todo. ¿Y ti qué tal? Sí, muy bien. Olvídase un dos problemas, ¿verdad? De todo. Está maravilloso. Hay que vir. Pues xa sabedes, hai que vir, estamos esperando. Ainda que hai aquí xente que empezou en canto e pandereta a semana pasada que nos está vendo, pero que a próxima vez xa vai a cantar connosco tamén. Sí, vamos. Si non, diré nas orellas, xa sabedes como son. E isto de convivir con rapaces está fantástico, verdad? É moi bonito. Ademais dá moita alegría. Porque temos unhos rapaces maravillosos. Pois vos vou a convidar agora a que vexades o que nos ven a continuación, que son novamente os rapaces pequenos, que vamos a disfrutar con eles. O público non se o pode perder, así que eu xa me vou para aquí. Vides comigo? Eu voume. Alá! Vide con Dios, vos quedades co grupo de pandereteiras e de baile de aquí, dos nenos nosos cativos. Forte aplauso para eles.
Fortísimo aplauso para estos bailarines. De boa de mala, non sei a quen. Hola, ven conmigo. Que vos pareceu? Forte aplauso para estos mozos aí. A ver, saludadelle aí ao público. Saludadelle ao público. Decide, hola, ala, coa profe. Dile coa profe. Venga. Bueno, me levo estes dous mozos para aquí. Como te chamas, guapa? María. E ti, José? Mateo. Ah, vale. É que aquí facemos tamén na época de Nadal, que estamos agora en Nadal, non? Sí. Estamos en Nadal. No. Como non? María José, Nadal, naceu no Jesús. No. Entón estuve dormindo tanto tempo. Non sei. Ti pensas? Entón non estamos no Nadal, xa? Estamos en Navidad. No. Tú di que sí. Si non... Sí, tú di que sí, que van pensar isto todo. Que no. Tú di que sí. No. A ver, pasádelo ben, cantando e bailando. Sí. Que lle dixo aos teus amigos, tes que vir a bailar e a cantar. Ou dixlle, non quero que veñades porque así paso eu solo ben. Que no. Que lle dis, que non veñan. Que no. Que sí. Ah, que sí que veñan, lle dis. Sí. O teu mozo tamén lle dis. Que no está no meu cole. Ah, non tes mozo no cole. No. Cantos tes, di a verdade. 4. Mateo, eres un deles. No. E ti cantastes? Ninguna. Di que si, tú tacaño aí. Que si non hai que compartir, tópame. Que non. Bueno, sabedes o que vamos a ver a continuación? Sabedes o que vamos a ver? Vamos a disfrutar moito da actuación que ven a continuación. Que son os nenos que venen, bueno, nenos e maiores que venen a guitarra aquí ao Centro Cultural e que empezaron este ano, pero esta vai ser a primeira vez que nos van a cantar dúas cancións. Nos van a tocar dúas cancións. Unha delas, a segunda delas, interpretada tamén vocalmente por unha gran voz ourensana como é Oriana. Así que, señores e señoras, recibamos con outra vez os mesones. Pero outra vez. Pero onde van estos? Tú tamén tes ganas de facer pipí? E ti tes ganas de facer pipí? No. Ah, bueno, pues entonces tienes que ir por allí. Ala, por allí. Vámonos, conmigo. Vámonos, que recibimos os de guitarra, os alumnos de guitarra. Que ven aquí o seu mestre. Onde está o seu mestre? Por aquí. Ala, por o medio. Para que vamos a ir por o medio. Di que sí, xa o di Galloso. Sempre non vos fixades que Galloso di ala, mirade, o público pasa por o medio da cámara. Da igual. Aquí non son Galloso, pero aí o que está nas cámaras está dicindo ala, viva la... Onde vai toda esa xente? Pero que despois vos vou mandar vir ao escenario. A todos. Queredes escoitar os nenos a xente de guitarra? Pois ala, aí de po público a escoitar despois, pero despois vos vou chamar a traballar aquí, Profe, que tal? Bien. Ven para aquí, que si non, mentras se van colocando estes compañeros. Contanos, como van estes alumnos de guitarra? La verdad es que van muy mal, van genial. Es un orgullo, la verdad, estar aquí y poder compartir todos estos días con ellos. Ha sido espectacular. Vamos a ver, tan difícil tocar a guitarra non debe de ser, son 5 cordas, non me fastidies. No, es muy complicado. Ah, son 6. Ostras, nin contar 6. Están ben enseñados, o profe bo. Bueno, pues quiero contar que durante este ano tuvimos que cambiar de profesor y nos veu Jorge, que leva con unos 2 meses escasos, ¿no? Llevamos 2 meses y las canciones son el fruto de ese trabajo de 2 meses. Y bueno, hay más trabajo, no solo aprender estas 2 canciones, sino que estamos intentando inculcar el amor por la música. Creo que lo están cogiendo y los veo muy ilusionados. Bueno, vamos a coñeceros, aí estou pisando, vamos a coñecer un pouco
o que nos van a facer. Nos van a cantar, nos van a tocar dúas cancións, non? Como se chama? A primeira das cancións? No Quiero Heaven's Door, una canción muy bonita, muy conocida, de Bob Dylan. Y la siguiente no debería de canciones. A segunda é a que nos vai a cantar as dúas. Vai cantar... Oye, qué suerte tenemos. No es verdad, ángel de amor, que en aquella espartada orilla... Vos ahora decides que non, pero cando escoitedes cantar entenderedesme. No es verdad, ángel de amor, que en aquella espartada orilla más clara... Bueno, no sé si más pura, pero más clara la luna brilla, se respira mejor. Yo soy puro, ¿eh? ¡Puro, vamos! Para ti soy purísimo de todo. Muy buena, Soriana, ¿qué tal? Bien. Cuéntame algo. ¿Cuánto falta? Profe, José, ¿cuánto falta? Pues no sé. ¿Cuánto falta para llegar en el viaje? Para llegar allí a ese sitio donde cantaste el año pasado. ¿Qué tal? ¿Qué tal el año pasado? Mira mal. Después vos ríder de mí, de que penso que estamos no Nadal. Hay outros que, vamos, eu non digo nada. Bueno, nos vas a cantar estas cancións, ¿no? Cal é a que máis che gusta das dúas? Bueno, son canciones que tengo ya muy cantadas, pero bueno, la primera de ellas es la que está en inglés. Bueno, pois non sei se están preparados, están aí ultimando detalles. Decirvos que calquera das actividades de Queixomer dos Pinos, aquel que queira se poda apuntar en calquer momento. E quero aproveito este momento para facer un pas para todos os papás destes nenos que viñeron a actuación. Que tal o pasades bailando? Ben, porque tendes que decir aos papás que aquí podedes vir a bailar os luns, os venres, que aquí seredes acollidos con todo cariño. Vale? Sí, e con a profe Uxía e conmigo facendo tonto. Fago moito tonto, sí. No. Me quieres mucho. ¿Tú me quieres? ¡Oh, qué bonito! Xa non vou a dormir en todo o día. Bueno, estamos preparados. Recordade que cando vos chame eu, vamos a ter que pasar todos xa por detrás que na segunda canción, de acordo? Queridos amigos, Jorge, estamos... Eu llevo a pasar este micro a Oriana e con esto vamos a empezar a actuación do grupo de guitarra. Forte aplauso para eles. Hola, soy Mama, take this box from me.
Bueno, ahora va la siguiente canción, que es No Dudaría. ¡Arriba esas palmas! ¡Fuertísimo aplauso para un grupo de guitarra! ¡Saluden, amigos! ¡Saluden! Levantaros, saludamos aquí al público, saludamos aquí foto para nuestro grupo de guitarra. Fuerte aplauso para ellos, aquí acompañados por Oriana. Bueno, volvemos a convidar a todos. Vamos a quitar, anímate un poquillo, eso, vinde todos para acá, porque ahora nos vamos a ir con una canción que hai para moitos xóvenes estes días significa moito. E nos vamos con festa precisamente porque é así. Esperemos que hoxe hayan disfrutado de todo o que han visto, o que viron, todo o que a música, o baile, o libro, esa mezcla tan importante para que tanto adultos como cativos convivamos de maneira interxeneracional e aumentando sempre os nosos conhecementos. Yo voy a pedir que tamén Abelino Jacome, por favor, se acerque hasta aquí con Manuel Blanco Villar, que se acerquen hasta aquí y nos vamos a ir con esta canción de Operación Triunfo. Para que todos os hagamos, cantémosla todos, camina.
Vamos para adelante todos, todos para adelante. Más fuerte esa música. 16 almas un sueño, muchos miedos que contar. Dando pasos conseguimos que se hiciera realidad. Llegamos con las maletas, una meta que alcanzar. Una caja de canciones que no dejan de sonar. Y cuando pienses que no puedes más, grita fuerte y lucha hasta el final. Sobre tus alas tu vuelo, no mires al suelo. Jorge, profesor de guitarra, fuerte aplauso para él. Lucía, profesora de baile y de canto y pandereta. Manuel, o gran artífice de la Casa do Patrón. Los verdaderos artistas los vemos aquí. ¡Fantástico! ¡Fantástica! La música nunca termina. Sigue creando melodías, que lo bueno está por llegar. ¡Vamos! Aquí nos conocimos, una extraña realidad. En un mundo paralelo, imposible de explicar. Compartiendo nuestras letras, se compuso esta canción. Tus acordes no ¡Esas palmas, amigos! ¡Todos! Serán tus ganas, tu risa, tu fuerza me inspira. si no sabes cómo seguir, improvisa. Yo estoy contigo En cada estrofa de tu día. ¡Todos! ¡Vamos! ¡Ese giro! ¡Vamos! ¡Ese giro! que la música nunca termina. Sigue creando melodías, Que lo bueno está por llegar. Muchísimas gracias a todos ustedes. Hasta la próxima. Fuerte aplauso para técnico de luz y de sonido, Luis Alejandro Fernández. Fuerte aplauso para él. esta música no tiene final. Cada nota, cada En realización, niño, Carlos Pérez. Fuerte aplauso para él. Y no se olviden, caminemos para hacer un mundo mejor. Muchísimas gracias. Chicos, vamos allá.